Vamos dar comezo ao segundo día destas oitavas xornadas sobre o Entroido de Galicia que realizamos todos os anos dentro da Sociedade Antropolóxica Galega coa colaboración do Concello de Pontevedra, a Concellería de Patrimonio. Seguindo o modelo que fixemos onte, vamos dar comezo coa presentación dun traballo en torno ao mundo do Entroido, das festas neste caso, as mascaradas, as festas de invernía, e despois continuaremos con dúas conferencias, unha centrada nun aspecto concreto do Entroido, como fixemos onte, neste caso non é o teatro, vai ser a figura da vella, e despois falaremos dun Entroido concreto. Se onte falamos do de Esgos, pois hoxe vamos falar da danza do Entroido na Ulla. Pero para comezar temos con nós a Carlos Ares, que ademais ven acompañado do grupo Escarabellos, o cual é de agradecer, porque sempre, a música tamén é un elemento, non só son, sino a música tamén é un elemento importante do Entroido, que non está moi estudado, por certo, e calquer acto cultural, ou calquer acto, ainda que non sexa cultural, pero todos os actos que fan os seres humanos son culturais, con música sempre de agradecer. Vamos comezar coa presentación do traballo que teño aquí enriba da mesa, Festividades de Inverno na provincia de Ourense, Máscaras, Personaxes e Rituais, de Carlos Ares, que me acompaña aquí a miña dereita. Este traballo foi galardoado este ano co Premio de Investigación de Ciencias Sociais Vicente Risco, cual avala a calidade do traballo. A calidade humana do persoeiro avalo eu, porque son amigo, é así, é un gran persona. Carlos Ares leva moitos anos vencellado ao mundo da investigación cultural e social, é graduado social, é investigador en temas, sobre todo, próximos, achegados á antropoloxía social, é escritor, formouse en temas relacionados con a antropoloxía social e cultural, coa etnografía, co patrimonio inmaterial e galego, a etnoarqueoloxía, a musicoloxía. Como digo, non só leva moito tempo estudando, senón tamén divulgando cuestións que ten que ver coa historia, co patrimonio cultural galego, coa súa zona, coa súa terra natal, Viana do Bolo tamén, un referente na investigación e divulgación desta zona de Galicia. Ten colaborado en programas de radio, televisión, artigos de prensa, é autor do libro Ilustres, é coautor tamén da Chegas ao Patrimonio Inmaterial Galego, e como decía antes, tamén ten traballos publicados en numerosas revistas. Colaborou tamén coa Universidade de Vigo nun proxecto de documentación e investigación para a futura recuperación do Entroido na Veiga, estaba pensando no barco, non, na Veiga, andan por aí, na Veiga. E nada, non lle quero roubar máis tempo, deixarlle todo o tempo disponible para que el poda explicarvos e tamén para que os compañeiros músicos e as compañeiras podan deleitarnos coa súa música. Por suposto, este é un libro de referencia, un libro fundamental, e téndelo aí á venta se alguén lle interesa, que me imagino que lle interesará a todos. Creo que hai suficientes e ademais podedes despois traelo para que vos lo asine o autor. E eu creo que invertir en libros non é gastar, sino que é unha inversión tamén en formación, así que animo vos tamén a que adquirades o seu traballo. E sen máis, deixo vos con Carlos. Boa tarde a todas e a todos. Grazas unha vez máis a Saga en xeral e a Rafa en particular por convidarme e por ofrecerme este foro para presentar o meu libro. Eu quixen preparar unha presentación, digamos, un pouco distinta, así que teño a sorte de ter estas amistades que teño e veñen comigo Escarabellos. A sorte nos. Que é un grupo de música tradicional que eles solo se van a presentar cando vexades como cantan. Son Belén Bravo, Ana Valde, Pili Fernández,
Leni Pérez e Enrique Freiría. Despois, bueno, pois xa os iremos coñecendo, sobre todo a través das súas voces e da súa arte. Primeiro quería poñervos un pequeno vídeo que preparei para que vos situedes un pouco do que foi o meu traballo. O vemos e despois entramos un pouquiño en fariña, nunca mellor dito de fariña, ou sobre todo pola miña zona que está bastante abundante cando é tempo de entroido. Así que aí vai o vídeo. Pensei que era por estar nas reacciones. Un día de carnaval, de gitana me vestí y en un salón de baile a mi novio perseguí. Allí viene mi novio y estas palabras me dice: oiga usted, buena gitana, échame la buena aventura. Ahora contaste ya. Dice: ¿cómo te la voy a echar si yo no soy gitana pura? Oiga usted, buen caballero, y si va, usted tiene dos novias, una alta rubia rubia y rubia como el sol, y la otra morenita, morenita de nación. Yo esperaba a todo el mundo. Claro, como se esperaban máis dos outros, porque non foi sempre. Pero a xente pues ya ganas de viñar ao estudio, a uns viñan de xente fora, non estudio viñan a casa. Outros salíamos a túnel por aí adiante, que outras veces non nos deixaban. Estas Ah
placer compartir con Carlos esta tarde. As dúas pezas que acabades de escoitar, a primeira era un canto de Camiño, que foi recuperado por Dorothy Subart e Antón Santamarina no Cancioneiro Popular Galego, un grande traballo. E a segunda, pois, é unha muñeira de Cadous, que é do noso arquivo particular. Moitas grazas. Cando vos decía que se presentaban eles solos cas súas voces, creo que queda claro, non? Como non lles vou a querer. Bueno, vou vos falar un pouquiño do que é o meu libro. Quixo facer unha presentación un pouco, bueno, dinámica, para salir un pouco do que é as presentacións típicas de libros. Entón, bueno, vou vos contar un pouco a través dunha presentación. Bueno, este é un traballo que eu fixen na provincia de Ourense, que está formada por 92 concellos, e o que fixen foi estudiar estes que vedes aí marcados en azul, que como vedes é prácticamente un 60%, é un total de 56 concellos. Entón, o que fixen foi tentar ir vendo as festividades por separado. Entón, bueno, fun recollendo dende o inicio da invernía ata que chega ao final, ata, bueno, nas datas que estamos máis ou menos ahora. Entón, empecé recollendo as festividades do Nadal, bueno, donde fale un pouco do que son as diferentes datas, Noite Boa e Día de Nadal, a Noite dos Apegotes, que sería o Día dos Inocentes, que sobre todo pola miña zona de Oriente Ourensán, pois está bastante, bueno, ten moita raigame, o fin de ano e Aninovo, e despois o resto do ciclo ata despois de que chegan os reis. Despois tamén, bueno, chegamos no mes de xaneiro, 17, o día de San Antón, donde falo de todas as romarías tradicionais que temos na provincia, que son bastantes, e, bueno, por suposto, as rifas do porco Antón, con todo o que lo leva, ese porco que hai nas aldeas, bueno, así por riba, está todo moi especificado no libro. Despois as festasiñas, o que é o lume é moi protagonista en toda a invernía, bueno, non só pola calor que dá, sino por ese poder purificador, ese poder hipnótico que ten o lume. Bueno, e así temos o San Sebastián en Castro Caldelas, e despois todas esas noites alumeadas por fachóns e queimas de mecos. Bueno, o lume está sempre moi presente. Por último, pois todo o que é o ciclo de Entroido, bueno, pois dende 1 de xaneiro, que eu, bueno, explico aí porque eu penso que o Entroido para min empeza 1 de xaneiro e vai ata o último domingo, que é o domingo de Piñata, bueno, pasando por os domingos que penso que todos coñecemos, Fareleiro, Leiro, Corredoiro, Entroido e Piñata. E despois unha parte moi importante de todo isto pois foi a recollida que poden facer de tradición oral. E aí, bueno, é onde unha parte moi importante pois entraron os amigos escarabellos. Mira, debo vos contar unha historia. Aí, na Penatrevinca, no Teito de Galicia, na nosa zona, bueno, pois xurdiu un tema espectacular, non? Unha señora que me conta que máis ou menos neste triángulo, a señora é de Porto, pero está moi ben sellada, pertenece a Zamora, pero está moi ben sellada xa, aí tedes Xares e Valdín, que son aldeas do concello de Aveiga, e Ramilo e Penouta, que son do concello de Viana do Bolo. Bueno, pois nese triángulo que queda no medio, me contaba que cando iban co gando, cas ovellas, pois se xuntaban, quedaban moitos días aí no monte, e, bueno, pois había moita transmisión oral. Ela me contaba que ela aprendeu un canto, non? Un canto que vos vou a poñer, vámoslo a escoitar. A ver se me remexo con este. A pasar las sangueñas, mujer niña, casaca. Yo tengo un aire, mi niña, yo tengo un aire, me mata. Luego pasa, fallos. Ole del olor morenado. Ole del olor de la hierba buena. Bueno, sinto que non se escoitara ben, pero debe ser un fallo. Bueno, pois de aquí, unha vez que eu recollín este canto, bueno, pensei que o mellor era volver a darlle vida porque estaba esquecido, e había que poñerse obviamente pois en más de profesionais. Entonces, bueno, este outro material pois yo pasei a escarabellos, a Len,
E, bueno, pois daqui xurdiu, bueno, estes son eles, aquí xurdiu pois unha fermosa historia donde, bueno, esta señora salesa que nos cantou isto, unha señora de 94 anos, estuvemos con ela, e digo que xurdiu unha fermosa historia porque alá nos fomos todos á Veiga tamén. Esta é a señora que nos cantou, os carabellos estuveron con ela cantando, bailando, abrazos, bicos, bueno, hubo de todo. Foi un día na Veiga espectacular, eles deron, bueno, tuve un concerto co auditorio cheo, aquilo foi unha preciosidade. Bueno, xurdiu esta peza que eles despois arranxaron, engadiron algunha copla popular, pero de todo aquilo que un día eu recollín ali, pois saliu isto que vos van a cantar e vos vou a poñer aí a letra por se a queredes seguir ou incluso quen se anime. Bueno, e agora para a última parte xa da miña presentación. O que teño na segunda parte do libro é unha catalogación de todo o que recollín por concellos, todos os asentes destas festividades. E o fixen, bueno, atendendo un pouco a diferentes, neste caso, pois, fun vendo os que estaban activos, os que están inactivos, os recuperados, os que pertencen á festividade de Reis, se son máscaras ou personaxes, eu explico aí cal é a miña idea de que por que unha é máscara e por que outra é personaxe.
representación animais, mascaradas, que eu lle chamo cando hai unha parte humana e unha parte dunha representación animal, despois os mecos, e despois atendendo sobre todo as súas dinámicas por si son personaxes blancos ou negros. Bueno, eu fun vendo todos e quixen tamén facer un estudo un pouco comparando co que temos a nivel xeral no resto do mundo, non? Vendo como dende Ourense pois tamén hai analogías moi diferentes. Eu o ano pasado lancei no meu Facebook, bueno, pois esta lámina que, bueno, foi ademais moi compartida, onde eu fixe unha comparación un pouco, bueno, vemos todo o que temos aquí na nosa comunidade e outros que hai, bueno, isto para que se vexa un pouco que ao final, pois prácticamente todo é o mesmo, non? Todo vivimos do mesmo sitio, e isto é unha mostra de que, bueno, de que máis ou menos pois as similitudes son patentes, pero tamén o quixen reflexar e o quixen, bueno, explicar os porqués. E foi así como, non, pois como acadei un total de 390 representacións. Entón eu quería apasármalas, bueno, todas é imposible porque hai algunhas que non están recuperadas, pero, bueno, como se trata isto de publicación, pois ocurriuseme presentarvos, bueno, máscaras, animales e mecos, e facer un pouco, bueno, pois unha forma un pouco distendida. Entón tratei de, como vai de publicacións, de inventar pois o que serían portadas de revistas, non? Entón, bueno, no caso das un pouco tuneadas, por eso dos dereitos de... Entón, bueno, pois ocorríseme faceros, por exemplo, esta portada de revista do que chamo As orixes da humanidade, donde vos amoso pois unha parte de todas as máscaras que temos, é só unha parte. Bueno, aí tedes varias, e eu lle chamo As orixes da humanidade, bueno, porque a mí me gusta pensar que todos estos seres liminais, pois por que non poden ser orixe de todos os que estamos aquí. Para falar dos animais, pois, bueno, a revista que máis e mellor fala do mundo animal, pois obviamente pois é o National Introitum neste caso. A palabra está moi acaída neste senso porque, bueno, eu tamén falo das diferentes nomenclaturas que se lle dá á festa na parte inicial do libro, entonces, bueno, pois tamén, bueno, é o que chamei o mundo salvaxe do Entroido Ourensán. Isto máis que nada xa vos digo, para que vexades un pouco, pois, toda a cantidade que hai. Isto só é unha parte. E por último, os mecos, que eu lle chamei momias eternas do Entroido Ourensán, porque a pesar de que teñen un carácter efémero, que nacen e moren no ciclo, pero sí que están sempre, non? Incluso hai algúns, bueno, hai algún por aí, como son os de Corbello en Bande, ano Nova e Novello, que incluso quedan dun ano para outro, e a aldea que lle deixan o ano vello, pois queda condenada a telo todo o ano ata o ano seguinte. Bueno, isto é un pouco, bueno, a grandes rasgos o que tengo moi de pronto. Tampouco quería facer aquí unha presentación profunda e simplemente para que teñades unha idea do que teño. Este é o libro, solo se pode saber lendo, e para lelo tedes que mercar, obviamente. Así que aí está. De novo, moitas grazas a todos. E agora vos deixo, bueno, ca traca final de Escarabellos, que vos van a, bueno, unha outra peza tamén da provincia, da aldea de Celavente, no concello de Obolo. Bueno, do cancioneiro popular. Do cancioneiro, vos explica mellor Leni que a nestes aspectos. E pola miña parte, pois acabo. Gracias.
Gracias.